esperábamos que na última sesión de control, cando menos, respostara alguna pregunta. Non somos capaces. Señor Feijó, o que vostede pagou, contratou a carta, non é unha auditoría. É un caderno de vendas. E non recomendaba fusións. E mesmo vou a decir que ese caderno de vendas dicía que había que nada máis nada menos sacar, vender 688 millóns de preferentes para con eso pagar a deuda ao Front. Señor Feijó, daquela xa todo o mundo coñecía en marzo de 2010 que as preferentes eran produtos tóxicos. E vostede, sabendo que pasaba, dixo que sí a ese caderno de vendas. Vostede é o responsable. Pero voulle dicir máis, señor Feijó. O vendres tivemos a sorte de escoitar esa comparecencia que, como decía o señor Forquera, vostede impediu que fora retransmitida en directo. A do señor Vigo, señor Feijó, e fixemos preguntas e mesmo reflexión respecto do que fixo o señor Vigo. Silencio, por favor. O señor Vigo, respecto do seu papel, preguntaban que ten pasado no noso país para que as nosas caixas, a Caixa de Galicia, tivera un valor de 2.000 millóns de euros e hoxe, señor Feijó, teñamos tan só un gran burato negro de menos de 10.000 millóns de euros. ¿Sabe que dixo, señor Méndez? Que o responsable de eso era vostede, señor Feijó. Explique ese gasto indecente de 1.200.000 euros